Manuel Lodeiro será o noso acompañante nesta viaxe. Ele é o creador do último centro galego que naceu no País Vasco, un concepto novo, fillosdegalicia.org. Fillos de Galicia, esta experiencia online que podemos asimilar a un centro galego virtual, realmente naceu pola miña propia experiencia, a miña propia necesidade de saber máis acerca de Galicia, de estar un poquinho máis en contacto para coñecer, facer amistades e compartir experiencias e inquedanzas con outros galegos, non solamente de Galicia, senón que internet poñíame ao mesmo alcance a un galego que fora veciño meu aquí en Vizcaya como a un galego que estivera en Noruega ou en China. Entón, pois, facendo unha especie de comunidade virtual, que ao final foi o nome que lle demos a esta experiencia, e hoxe en día xa somos máis de 2000 persoas que estamos registradas e que nos conectamos diariamente. A miña historia pois, é a de moitos fillos de Galicia. Eu nacín na emigración, meus pais emigraron nos anos 60 xunto con as súas familias, viñeron de meu pai da zona de Sobrado, miña nai de Boimorto, e pouco a pouco foron viñendo todos os meus tíos, traballando nas diversas industrias que nesta cidade que foi tan industrial, xa hoxe en declive, pero nos Altos Hornos, en Babcock, na Naval. Manuel, que nos acompañou a algúns dos centros galegos da zona, reflexiona acerca do seu papel na época actual. Os centros agora están máis cheos de xente pois, que está máis retirada, xente maior, e que ten outro xeito de vida. A xente nova, igual pois, pasamos máis tempo na casa, temos outro tipo de relacións sociais, os centros siguen tendo un sentido para ese tipo de relacións, para festas, bailes, certo tipo de actividades culturais. Eles tamén son necesarios, claro, son novas necesidades e novas respostas, porque claro, como decías ti antes, non se pode bailar por internet, por exemplo, non podemos bailar por internet, claro, temos que xuntarnos nun centro galego. Os centros físicos, os centros tradicionais, como queiras chamalos, sempre terán un sentido. Non sei se todos, porque moitísimos terán que fusionarse, porque polo número de socios que non vai ser abondo para subsistir, pero que é evidente que todos eses milleiros de fillos de galegos de todo o mundo poden ter un lugar para comunicarse en internet, porque eso sí que non o poden facer nun sitio físico. Como xuntas ti a persoas de México, Nova York, Uruguai, Buenos Aires, Francia, Italia, Euskadi e Galicia? Eu síntome galego, aínda que nacer aquí, pois, porque para min ser galego non ten que ver cun espacio físico. Ser galego é ter mamado a cultura, o idioma e a forma de ser dos galegos.